Vaya mañá con cousas, falando de que si dos despidos, das baixas laborais, da programación de Padrón. E agora, atención, cuidado. Se che gusta a música, eu penso que é un momento difícil, eu non canto ben, ni moito menos, pero é un momento difícil sair da habitación, sair de cantar para pais, curmás e demais familia, e decidir pasar por un concurso, decidir pasar por un escenario. Pero bueno, se fai dun xeito amable, dun xeito que invite, bueno, pues ese formato, un dos moitos, pero ese formato pode ser Recantos no programa Luar. Un formato que dá vida, que dá promoción, que dá posibilidade de actuar non só nun escenario, senón milleiros e milleiros e milleiros e milleiros e máis milleiros de galegos e galegas vendo aí. Eso é promoción, eso é dar unha oportunidade a xente nova dentro do mundo da música. Bueno, pois agora hai novidades con isto de Recantos e con isto de Luar. Duarte Galván, benvido. Moi boas, compañeiro, como estás? Ben, pero vaya lío, non? Vaya lío. Menudo lío, a que se ven en riba. Introducín ben, non o tema? Introducístelo de maravilla. Recantos, Luar, plataforma maravillosa, un concurso dentro dun programa e con moitos participantes por comarcas. Efectivamente, o programa de maior éxito da historia da televisión de Galicia, a sección probablemente con maior éxito dentro da televisión de Galicia, unha plataforma maravillosa para todos aqueles que queiran dar o paso que distí de cantar na casa, na ducha, no coche, a un escenario que custa moito. Sí. E agora todo iso nun cóctel, nun novo programa que arrancará próximamente. Vale, que vas conducirte? Bueno, eu vou estar ali, eu vou estar ali, imos recorrer os teatros galegos, imos estar en 8 localidades, máis unha gran gala final que seguramente sexa aquí na capital, en Compostela. Vale. Son teatros maravillosos, todos deles con moita personalidade. Sí. Vamos a ter un xurado moi coñecido, vamos ter a Pili Pampín, coñecida polo mundo enteiro. Vale. Imos ter a Cristian Genia, que é un grandísimo produtor musical. E imos ter a Manu Turnes, que é un director de casting un pouco exixente, pero que eu creo que vai vir ben tamén a hora de conducir a estes concursantes. Eu vou estar ali para coidalos, vou estar ali para recibir as súas familias, para coñecer un pouco sobre a súa historia, porque tamén queremos que esas familias nos conten como nace esta traxectoria, en que momento se deron conta de que había un prodixio na casa. Un artista aí na casa, sí. Pois o meu papel será que eles estén cómodos e acompañar para que fagamos a tele o mellor posible e sobre todo que tamén colaboremos para que a escena galega pois siga medrando como está facendo. Isto serán, agora falamos de datas, lugares e demais, pero será previo para buscar os concursantes da próxima tempada de Recantos? Efectivamente, vamos a ver a todos os perfis que nos queiran chegar, buscamos xente totalmente diferente, danos igual o estilo musical que lles guste, queremos xente diferente, xente que queira cantar, que teña ganas. Vale. E deses todos que pasen polos casting, amateur, semiprofesional, quen queira. Quen queira vir ten as portas abertas. E a partir dese momento veremos unha gran gala final xa un pouco máis grande, onde evidentemente haberá convidado sorpresa, pero onde esta xente terá pois a oportunidade de colocarse na primeiro programa, na primeira emisión de Recantos do Luar do vindeiro ano, da vindeira tempada. Vale, entón, polo tanto, agora a forma de reclutar era outra, pasaba por outro casting non televisado, representando a comarcas e demais. Agora muda tamén iso. Muda tamén iso, pero para ben. O sea, eu creo que agora temos a responsabilidade de emitir un programa de máxima calidade en unha franxa de audiencia moi importante que tamén é plataforma para todos aqueles que non entran. O sea, xa non só xogamos coa xente que entra a Luar, que aí está o rollo, claro, senón que agora os previos tamén dan para coñecer outros perfis que eu creo que pode ser moi interesante que se acheguen e que nos coñezan. Ali van a estar moi cuidados, temos un equipo maravilloso, moi humilde, pero moi maravilloso, e estamos desexando coñecer, pois, todas esas voces que ao mellor non deron o paso, ou que non tiveron a oportunidade, que ao mellor dis, no, xa teño 50 ou 60 e a min encantaríame cantar.
este é o teu sitio. Que tes 18 e que tamén estás dubidando se te podes dedicar a iso, este é o teu sitio. Que cantas na ducha, no coche, na taberna, na leira, tamén. Este tamén é o teu sitio. Recantos o casting. Aí o temos. Cando comeza? Agora falamos de como se inscribe un e demais, pero Pois mira, estamos comeza? nunha semana moi intensa, o equipo está traballando moi duro, imos a ter un ensaio para intentar sacar todo isto este fin de semana xa, que será en Melide, o equipo despratas a Melide. Ensayo. Vai ser ensaio, Vale. porque o día 11 de xuño, que é a data que nos marcamos para intentar encher ese auditorio, ese teatro, imos estar en Viveiro, arrancamos en Viveiro, provincia de Lugo, para intentar coñecer eses primeiros candidatos e coñecer unha vila que eu creo que nos pode dar moito de sí. A Mariña é unha zona que nos gusta moito e queremos tamén convidar pois a toda esa xente que aínda non o fixo, que non coñece que isto vai ter lugar ali, que o día 11 de xuño Vale. o equipo de Recantos o Casting estará en Viveiro. En Viveiro. Seguinte data. Seguinte data vai ser no barco de Valdeorras o 18 de xuño. Cruzamos totalmente o país, marchamos a outra esquina. Vale, o barco. O barco de Valdeorras, xa hai moita xente anotada desa zona, estamos moi agradecidos e moi sorprendidos, pero a acollida está sendo moi boa, Perfecto. a pesares de que estamos arrancando. Entón, Vale. o barco de Valdeorras, o 22 de xuño estaremos en Celanova, o 26 de xuño estamos aínda entre Bandeira, Agolada, pero esa zona un pouco máis central, o 3 de xullo estaremos en Ferrol, O norte para arriba. o 8 de xullo estaremos en Cangas do Morrazo, Perfecto. o 10 de xullo, barro para a casa, estaremos en Rianxo, nun auditorio maravilloso que eu creo que nos vai a coller moi ben, e se hai unhas xouviñas para mandarlle despois, pois tamén as comeremos, e o 17 de xullo rematamos, e todo vai ben, na cidade de Lugo, que é outro dos puntos fortes nos que sabemos que hai moita xente con talento, sobre todo moita xente con talento que non tivo a oportunidade de subirse a un escenario. Perfecto. E depois haberá unha gala xa final das finais que previsiblemente pode ser aquí en Santiago, na capital. Esa é a idea, intentaremos centralizalo en Compostela para poder darlle tamén un maior impacto a outras cousas que non sexan os desplazamentos, e esa gran gala final, pois na que veremos o mellor do que pasou polas 8 audicións, e intentaremos pois deixar claro quen van ser os artistas que entren no lugar, claro. Como se inscribe un? Pois mira, que pode acudir ali tranquilamente? Non, ou por favor, previo, ¿no? previo, Claro, previo. A... Efectivamente, exacto. a Non esa queremos xente. alarmar a ninguén, pero bueno, temos un mail que é ocastingderecantos@gmail.com. Vale. E se non, temos un número de teléfono que é o 683 261 099. Vale. De todos os xeitos, a través das plataformas da Televisión de Galicia seguiremos bombardeando para chegar a toda a xente posible, e como non, agradecemos pois que tamén profesionais e canles como esta pois nos den a difusión pois para intentar seguir medrando xunto coa música e coa escena galega, que creo que están vivindo un momento pois moi importante e que temos que seguir coidando. É que vivimos un momento, eu o comento aquí cos artistas que veñen, coas administracións, que tamén supoño que na súa tarefa está darlle pulo a todo isto. Eu non sei, pero poderemos estar facendo algo de historia, porque na década dos 80, movida dos 80, penso que non eran conscientes no presente do que sería co paso do tempo. Estes anos, estamos creando algo de historia cultural en Galicia. Eu creo Hai unha efervescencia. rotundamente que sí. Ti es dos meus, sí. Eu creo que sí. Eu creo que é un momento histórico para Galicia en xeral, o sea, Galicia está de moda, iso é un feito, pero creo que de repente nos demos conta que facer cousas en galego e dentro do país, coas nosas cousas, pois que tamén está de moda. Están nos escoitando fora, sí, pero o importante é que as novas xeracións, sobre todo os cativos con todo isto da globalización e dos novos medios, que se paren a pensar de que en galego e aquí na casa, pois que se pode. É bonito, eh? É moi bonito. É bonito. Eu emocionome. Sí, é bonito. Dentro de cada parada, terán que cantar algunha canción, dúas, en galego, abrímonos tamén quizáis a outras linguas. Pois mira, non? isto rotundamente, sí, van ter que cantar dúas cancións. Dúas cancións, cada un deles. Unha delas vai ser a capela, sós, nun escenario. Xa empeza... Xa hai que complicalo un pouco, digo eu, non? A capela. A capela. Sona duro, Pero que eses teatros son moi ben, así que non creo que que asuste. E logo outra xa sería con acompañamento musical, que pode ser eles mesmos, cunha guitarra, ou se prefiren unha base musical. Ou base previa. Ou base previa. Vale. Entón, nos abrímonos a todo tipo de formatos, o sea, gustanos escoitar cousas diferentes,
En galego, home, eu creo que para emitir nunha canle como é a nosa, que estaría ben, algunha das dúas pezas en galego, pero tampouco nos imos pechar a iso, nós o que queremos é escoitar voces, coñecer as persoas que hai detrás, coñecer a súa historia e, sobre todo, intentar que cando musicalmente medren, inculcarlle que, o que acabo de dicir, que co galego vamos... Que pasastedes por aquí, ao fin pasastedes do polo mundo, Recanto. evidentemente. Iso vai ser moi bonito e eu creo que pola xente que estamos vendo, que nos chama e que contacta, que hai un talento nesta terra e está oculto e que hai veces que non tes a oportunidade de sair a un lugar e transmitirlo ao mundo. Pois o lugar é este, é a Televisión de Galicia, chamase Recantos o casting. O 11 de xuño arrancamos en Viveiro e eu garantizo a todo mundo que nos vexa, que nos escoite, que van a estar moi cómodos, que eu me vou encargar personalmente de que estén cómodos coa súa xente e que vai ser un día bonito e que o gallalles cambia a vida en algún momento. Esto será un casting televisado. Haberá equipos, haberá... cando se emitirán? Antesala? Hai datas xa próximas? Podemos anuncialas? Ou... Podemos dicir que a gran gala final será moi previa á primeira emisión de Luar. Vale. O sea que o casting... O sea, na antesala toda. Vai ser as semanas previas á emisión de Luar, que arranca en setembro. Vale. Entón, O sea, o verán. O verán. O verán será importante. O verán vai ser moi importante, non sabemos aínda que días o imos emitir, porque os castings van ser grabados, non é directo. Vale. Pero a partir de aí seguramente teñamos unha gran gala final, previsiblemente en directo na Televisión de Galicia. A gala final sí. Eu creo que podemos Sí, intentar bueno, que sexa, para darlle un pouquiño de frescura ao tema, e a partir de aí, pois, intentar que... É moi bonito, para o equipo está sendo moi complicado, porque é certo que hai moita xente que non sabe aínda que isto vai ter lugar, pero é tan bonito ver as mensaxes e a ilusión coa que fala a xente disto que nós estamos Mira, moi contentos. eu a xente que pasou por Recantos, recentemente unha artista, pero outros moitos, falan cunha sensación que non o van a esquecer na vida, ese momento pois, para moitos, de coñecer tamén o mundo da tele, o mundo do directo, o mundo de... pero é algo imborrable para eles. Sen dúbida, o sea, bueno, o mundo da tele xa indiscutiblemente porque estás no templo da cultura na Televisión de Galicia, estás en lugar. O sea, un plató que impón moitísimo, hai moitos medios, pero o mundo da música eu creo que é moi complicado e sobre todo esa primeira oportunidade. Eu creo que todos os artistas que nos dedicamos a facer cultura en xeral, o paso por Luar é algo que te marca moito. Xa non só por estar en Luar, senón por todo o que te animan a seguir medrando. E que te abran as portas dun sitio cando non és ninguén, iso é algo que non vas esquecer na túa vida. Entón, nós agora o que queremos é levar isto aos teatros, darlle un tono máis íntimo, máis cercano, coñecer as familias, coñecer o que hai detrás de cada un deles, e que cando entren en Luar xa non sexan só esa persoa, senón que xa leven consigo pois unha traxectoria mínima para poder facer a mellor temporada da historia de Luar, e dixe moi rápido que xa van uns cantos anos. Cuidado, Dice rápido. Ten moi boa pinta. Cando me mandaron un correo, oye, que temos esta historia, e dixen, ten que vir. Quen vai estar por aí? Quen vai estar por aí? Pois vai estar Duarte Galván. Entrou un equipo sempre amplo e xeneroso que se ocupa de mimar pois este novo formato, que, claro, un novo formato que non nos sona novo, porque Recantos, pero sí que é algo novo. Penso que darlle unha reviravolta, algo que estaba institucionalizado dentro do lugar. Ou seja, que parabéns a aquelas persoas ou persoa que ideou isto, porque penso que isto suma moitísimo. O sea que parabéns, a ti e a toda a xente Non, eu aí son un máis. No, pero a toda a xente que se encarga de defendelo tamén. Sen dúbida. Porque penso que é importantísimo. Nós que vivimos en contacto directo con moitos frentes, tamén o cultural, os artistas precisan disto. Totalmente. Entón, o que estábamos a falar. E nós tamén necesitamos os artistas para poder seguir facendo tele de calidade e, sobre todo, seguir presumindo da terra na que vivimos, que é o que temos que facer. E que máis? Que máis anda Galván Duarte? Estás centrado en isto ou algunha cousa máis que Pois profesionalmente? algunhas cousas hai por aí. A vindeira semana marcho a Belfast, a Irlanda. A onde? Pois A que? que me nominaron, tío. Pero como? Que me nominaron a mellor presentador do ano En Belfast? no Celtic Media. Pero vamos a ver. Claro.
Sí, sí. Pois temos aquí un nominado a mellor presentador do Sí, sí. ano. Bueno, pero non se pode dicir moi alto porque eu vou a coñecer Belfast. Pero como isto? Pero que? Eu vou ir hasta ali coñecer Belfast. Bueno, Dixéronme pero- que hai moi boa cervexa, que hai unhas paisaxes preciosas, e de paso... Se hai Estrella Galicia, verá boa cervexa. Efectivamente. E de paso, pois voume sentar ao lado de Pero xente que leva facendo tele moitos anos e que me tocou estar ali este ano. Tocoume. Pero como te chaman? Como te din? Como Pois anunciouse en directo dende Irlanda, a canle do festival, e eu entereime porque me empezaron a escribir dicíndome, tío, que estás nominado en Irlanda. E xo, como vou estar nominado en Irlanda? Pero a Irlanda non vou, a que vou se aí non vou facer nada. E tes que ir, home, ti vai hasta ali. E dixen, bueno, pois haberá que Te daches prepararlo. por mensaxes de xente. Sí, eu pensei que me estaban vacilando Claro, no pero- primeiro momento. Pois sí, nominaronme polo concurso que emitimos os fins de semana, o gaña a túa aldea de Mirabeo. Sí, sí. E a O sea, verdade por que ese formato e por por presentar Sí. iso. Que bueno. eu non contaba con iso e a verdade que, bueno, moi contento, moi agradecido, pero cos pés na terra porque... Con que compites? Botaches unha ollada? Prefiero non mirar. Teñen pinta de que levan máis anos que a min. Son formatos de teles que? De todo de todo teles, mundo, de Europa, de tele. de teles, de fala, de descendencia vale, celta. Vale. Entón, hai tótems da comunicación. O sea, eu mirei as fotos así por riba e dixen este... As fotos? No, claro, non quero saber nin quen son. Coñezo un par deles, pero sí, prefiero non sabelo. Eu vou ir ali, que intentar pois que aprendan algo de galego, botar 4 contos con eles. Pero é motivador tamén, non? Un formato, por certo, moi chulo, non? Que fala tamén do que donoso, que Eu creo que- lle dá eu creo- protagonismo. Que che vou a contar? É unha profesión dura, ti sábelo tan ben como a min. Entón, cando chegan estas cousas que che dan un pouco de alento, pois ilusionan, canto menos fanche seguir aí, porque senón nos baches, pois a Que veces... no día a día estamos cun ritmo. No día a día, bueno, que che acabo de decir eu a ti, Sí. que joder, verte traballar aquí, pim, pam, pum, estás a 50 cousas e ao final a xente na casa pensa que todo é bonito, non? Pero tamén hai eses baches e hai esas cousas que a veces che din, buf, eu podía estar plantando tomates no medio do monte, estaría máis tranquilo. Cando dis que vas a Belfast? Pois marcho o mércores, o día 3, e temos a gala final é o día 5, pola tarde. Así que, no, o 4. Estaremos atentos. Eu tamén, eu chámote, eu co que sexa, eu chámote Mira, que ao final que levo, bueno, o que sexa, o que sexa, a experiencia, a experiencia. que é o mesmo que deben vivir todos os futuros recanteiros e recanteiras. Efectivamente. A experiencia agora prolongada durante o tempo, porque xa a experiencia in situ, pero a experiencia prolongada, por volver de novo a este tema, que avivan, que o disfruten, é un chamamento a todos e todas. E supoño que haberá xente que inscribe a outros. Pois mira, non o sei, ou non. Non o sei de Porque momento. isto é recurrente. Mira, vou a apuntar a miña filla porque é que non para de cantar, porque moitas veces tamén é como Sí, é un empuxe, o sea, eu creo que aquí Vente pa ali. o complicado é atreverse a dar o paso, non? Porque ao mellor impresiona, veñen a un teatro, temos un equipo moi grande desplegado, Hai cámaras, hai moitas hai un cámaras, xurado. hai un xurado, hai un foco que te está alumbrando, e ao final a nós mesmos nos pasou, non sei se ti recordas a primeira vez que te puxestes diante dunha cámara, dun micro, sí. pero a min temblaban máis pernas, e aquí estamos vivindo disto. Eu creo que ese é o momento no que hai que dicir, pois hai que botarlle un pouco de agallas, tirar para diante e sobre todo pensar que van a estar moi cuidados cun equipo de persoas maravillosas Que importante tamén, que nos vamos a dedicar 100% a que esta xente estea tranquila cando sale ao É unha escenario. experiencia nova, pero tranquilizadora. Totalmente. Dentro do nervio que un debe Totalmente. ter, non deixa de ser un casting. É un casting, pero é un casting Amable. de xente riquiña. Entón, pois vamos a intentar que que se animen, que a xente que nos escoita, que nos ve, pois que se animen esas primeiras datas. Recordo 11 de xuño en Viveiro, Barco de Valdeorras, Celanova, Ferrol, Cangas, Rianxo, Lugo, bueno, serán un feixe delas que iremos anunciando tamén, e é o casting de recantos@gmail.com ou 683-261-099. Xa a última, Duarte, se tiveras que presentarte a un casting, que canción cantarías? Uf, que boa pregunta. Que é demasiado boa pregunta para que eu poida escoller solo unha canción, Estou últimamente... Mira, vouche dicir unha cousa. Últimamente estou moito, porque me sorprendeu moitísimo, outro día estive na Quintana, vin o efecto de Nove Louro e quedei teso, porque dixen, é un rapaz super novo, cun talento... Supernovo.
cun talento descomunal, e eu garantizo que as primeiras 100 filas da Quintana ali había rapazada moito máis nova da que estamos acostumados a ver, con pancartas, berrando os seus temas e sobre todo con un cariño pola lingua e polo noso moi importante. Así que se eu agora mesmo teño que escoller un tema de Nove Louro, poñería Zona Bella de Nove Louro, que é un tema que me gusta moito, porque a min a Zona Bella de Santiago me dou o mellor e o peor da miña vida. Quedaríame con esa, pois para darlle así un pouquiño de ritmo distinto e non caer nos tópicos que seguramente outra xente diría. Vale, pois mira, ímonos despedir con este tema. Que vaya moi ben, Duarte, sorte a semana que ven nese premio. Seguiremos en contacto. Algún día metereime por aí en algún teatro para botar unha ollada, que por me favor, gusta moito velo así dende por tal, favor, e ver a traballar a túa casa, e grazas por abrirnos a porta da túa. Graciñas, Duarte. Grazas, amigo. Total.